Boas noites, empezamos de novo. Imos a comezar con este pleno ordinario de 29 de xuño de 2017, na que, a primeira punto do día sería a aprobación se procede da acta da sesión anterior do día 26 do 6 de 2017. A acta ainda está sen facer e entregarase para o próximo pleno, levarase. Creo que imos a ter algún pleno extraordinario antes, en ese pleno se levará. Ben, punto número 2, mocións de urxencia. Non hai mocións de urxencia a tratar. Sí. Ben, perdón. Recibimos por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia un requerimento aquí no Concello, no cal se nos combinaba a elexir Xuíz de Paz sustituta ou sustituto. Neste caso, fíxose público este requerimento e recibimos unha petición por parte de Marta Vilumbrales Ania, na cal se presentaba para Xuíz de Paz sustituta. Reúne as condicións e non sei se temos que votar. Temos que votar, antes desta moción, temos que, para poder debatirla, votar a urxencia da mesma. Entonces, votos a favor de debatir esta urxencia desta moción? 7 votos a favor. Non sei se queredes decir algo ao respecto. En principio, a proposta sería que Marta Vilumbrales Ania fose a sustituta Xuíz de Paz sustituta. A min vale perfectamente. Xa estuve con Silvia, además xa foi fiscal a Marta, a min perfecta. Votos a favor de... Temos que votar, non? Sí, votos a favor desta proposta. 7 votos a favor. Ben, o seguinte punto do día son resolucións da alcaldía que están a vosa disposición arriba, nas oficinas administrativas. Entrando neste punto, comentarvos que onte tivemos a visita do presidente da Deputación, que viña a visitar as obras que se financiaron con cartos da Deputación e que se executaron durante o ano 2016. Ben, unha das cuestións que se lle puxo enriba da mesa, a responsabilidade das deputacións é naqueles concellos pequenos, como pode ser o de Muras e outros máis que hai por aí adiante, é cubrir esas carencias que ten, darlles ese respaldo que nos económicamente ou de algún xeito non podemos facer fronte. Entón, unha das cuestións que se lle puxo enriba da mesa foi a situación das estradas provinciais e ver a posibilidade de que a Deputación lle dé un rebacheado, un tratamento para que a situación das mesmas, que é mellorable, non siga como toda agora. Tomou nota, non sabemos que se vai a facer dende a Deputación. A maiores diso, tamén estivemos a falar un dos proxectos que ten esta alcaldía é que aqueles tramos de estradas da Deputación que pasan polos dous núcleos, o que é a capitalidade do Concello e o outro núcleo do Viveiró, solicitar á Deputación a reversión desos terreos das estradas, non? Para que non teñamos que estar, primeiro, para darlle un cambio de imaxe ao que é o Concello, estamos planificando ou temos en mente introducir e facer obras. E por outro, o que decía antes, é dicir, que non cada vez que temos que facer unha obra temos que solicitar á Deputación autorización, permiso, e iso ralentiza
e é un trámite que entendo eu bastante engorroso. Entón, bueno, estamos nesas negociacións vendo as partidas económicas coas que poden dotar esa reversión para que podamos facer e executar despois a posteriori as obras que procedan. O seguinte punto que vos quería comentar vai sobre a situación dos proxectos que se solicitaron este ano con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental. En principio, tiñamos un proxecto que era para a adquisición dunha desbrozadora lateral que xa se enviaron as invitacións, presentaronse ofertas e, xa hai unha empresa adxudicataria, pero, estamos pendientes de que presente a documentación e, a partir dese momento, pois, cando presenten a documentación, entregarán esa desbrozadora lateral que acompañará ao outro tractor que está nestes intres desbrozando. Outro dos proxectos que tiñamos e que acabamos de subir á plataforma de contratación é o de eficiencia enerxética. Sabedes que un dos obxectivos deste equipo de goberno, desta alcaldía, é que todos os núcleos, tanto rurais como urbanos no Concello de Muras, teñan acceso á luz pública. Ben, logo de elaborarnos a secretaria os pliegos e toda a documentación necesaria, un día destos, entendo que será a partir dos sábados, sábado luns, a partir do momento en que se publiquen no BOP, os pliegos faránse públicos e podránse presentar pola cuestión da cantidade que estaba presupuestada, podránse presentar a participar dese concurso todas as empresas que o consideren e que reúnan os requisitos para executar esa obra. Ben, e o seguinte punto, o seguinte proxecto que vamos a sacar e que estamos con el, aprobause hoxe a documentación e queda pendente de enviar as invitacións, é o de rehabilitación ou preparación do que é a Aula da Natureza, que nos próximos días sacaremos a concurso. Os outros proxectos, o de contratación de persoal xa se levou a cabo e queda pendente o do punto limpo e o da limpeza de cunetas, colocación de salvacunetas, que tamén se enviaron as invitacións para poder adxudicalo. Logo disto, temos pendente o plan único que foi enviado á Deputación e no mesmo reúnense unha serie de obras que xa todos coñecedes e estamos á espera de que a Deputación nos confirme que podemos executar esas obras tal cual aparecen recollidas no proxecto que nos enviamos. Estos días estamos levando a cabo un pintado das estradas municipais, fundamentalmente a rúa Enrique Guzmán e Santiago Apóstol, e a intención deste Concello a propósito dun accidente que hubo fai uns meses era que aquelas liñas que non se vían ben, que non se percibían, que volverase a analizar por unha cuestión de responsabilidade e que a responsabilidade ao final tena o Concello e na persoa deste alcalde. Entonces, a partir dese momento, hubo algún veciño e algunha veciña que consideraron ou que nos trasladaron que non había suficientes plazas de aparcamento aquí no Concello de Muras. Certo é, non había ninguna, é dicir, solamente aquí diante da farmacia, diante da banca e no centro de saúde era onde había prazas para aparcar. Entón, nós somos un equipo de goberno que nos gusta escoitar os veciños e as veciñas, tendo en consideración eso, dimos unha volta ao que tiñamos ideado inicialmente e decidimos, en base aos informes técnicos que tiñamos, habilitar o carril esquerdo da rúa Enrique Guzmán, que baixa dende o Bar de Santi ata o final onde está a nave do Concello,
habilitar en esa dirección o carril esquerdo como espacio para prazas de aparcamento e deixar un carril, un sentido unidireccional que entendemos que dota o Concello de plazas de aparcamento e que vai a facilitar un pouco o tránsito e o tráfico aquí no Concello. Pero como parece que aínda hai xente que considera que hai poucas plazas de aparcamento, esta alcaldía, este equipo de goberno, vai citar os veciños da rúa Santiago Apóstol e do edificio, deste edificio que fai a esquina, para valorar e expoñer outras alternativas para a creación de máis plazas de aparcamento. En principio, esta alcaldía, este alcalde e este equipo de goberno en ningún momento se opoñen a que haxa plazas de aparcamento aquí no Concello, ao contrario. Si por nosa maneira de pensar, pois, reduciríamos incluso a mellor o tráfico rodado, pero hai unhas circunstancias, hai forzas maiores, e ben, para a semana está programada, ainda non foron citados os veciños, para manter esa reunión con eles e, co técnico pertinente e valorar esa posibilidade. E, a maiores desto, están nestes intres preparando, este fin de semana temos as festas patronais aquí do Concello e, están os traballadores da brigada municipal, unha parte deles, adecentando, preparando e limpando que son a capitalidade do Concello para que o Concello presente unha imaxe bonita neste fin de semana. Esperemos que non chova. E ora aproveito tamén, Pepe, o outro día trouxeches aquí ao pleno que se sulfatara con pesticida, con herbicida. Que se sulfatara. Ben, non temos constancia de que se sulfatase con nada. Entendemos que o mellor foi incluso coa calor que fixo e co tempo que tivemos aí atrás de sequía, o feito de pasar a desbrozadora, que quedase en esa situación a vía municipal hasta o San Antonio. Pero ben, si descubrimos algo máis a respecto disso, trasladamos. Xo traeremoslo aquí a pleno. En principio, o criterio deste equipo de goberno non é utilizar nin pesticidas, nin facer sulfatamentos, botar sulfatos nas estradas municipais. Exacto, aí tes razón, sí. Pero eu simplemente che traslado hasta onde sabemos nós. Pasa aí, sí. Pasamos, Pepe, pero Ben, e isto sería aquí o apartado de resolucións de alcaldía. Agora pasamos ao punto rogos e preguntas. Non sei se Danilo tes algo. Non nombraste tú. Onde tamén se falou da Ponte Bermú, o presidente da Deputación. Foi unha proposta que lle fixéramos nosotros, unha moción que presentáramos aquí xa hai ano e pico. Entón, o que quedou o presidente foi que os dous ayuntamientos fixeran o proxecto de Villalba e o de Muras e que eles facían os accesos. Entón, é unha cousa que, está ben sabele, se vai para diante, nosotros xa temos os cartos aí postos. Agora falta o ayuntamiento de Villalba. Hai outra cousa, de canta en medida de desbrozadora lateral. Iso ten que ser unha desbrozadora pequena, de 60 ou por aí, porque non vai no asfalto sempre a desbrozadora. Ten que ser unha desbrozadora non moi grande, para que quere moi grande que non é más que un pouco o que desbroza esa desbrozadora. Facía falta mandar tamén esa brigada que hai por aí, porque desde que poderan Gonzalito en paz descanse, Elvino é unha cuadrilla que houbera, Riguera, poder as pistas, porque agora man feitas un túnel. Aí
pasan os carballos xa dun lado hai outro das pistas. E outra cousa que hai pendiente, bueno, está nas maus da jefa territorial. Nosotros pertenecemos a Medio Ambiente Viveiro, pero hai unha posibilidad que pasemos a Villalba. Teno Marta, a jefa territorial, non máis seguro que pasemos para Villalba. Fijo non se sabe, pero hai a posibilidad. Porque non vas ir a Viveiro unha cousa e Villalba a extensión agraria aos forestales e demais cousas. Entón, para que esteña centralizado nun sitio. Porque non decía de pasar todo a Viveiro, pero eu creo que é moito mellor Villalba que Viveiro. Iso foi o que lle dixen eu, porque a xente está acostumbrada a ir a Villalba a todo. Vai todo en Villalba. Eu creo que non hai máis. Ben, para ir cousa por cousa, sí, bueno, o tema da Ponte Bermú, sí que é certo que vos presentachedes unha moción para arranxala. Levaba 30 ou 20, non sei cantos anos ali en riba do río o esqueleto da ponte. O certo é que nos, tanto o partido, bueno, nos como o Bloque Nacionalista levábamos esa proposta no noso programa e creo recordar que o Partido Socialista tamén a levaba. Ben, sí, o presidente da Diputación dixo que en principio, se se poñían de acordo os dous concellos, que non había ningún problema. Nós temos unha partida orzamentaria na cal xa contamos con que a parte de Muras pedironse as autorizacións e temos cartos para facela. Falta a parte de Vilalba, que espero que non poña ningún problema nese sentido. Respecto á desbrozadora, eu creo que sí, que a medida desbrozadora era un 60 e entendo que virá nesa medida. Despois, respecto ao podar as pistas, ben, a Brigada do Fondo de Compensación Medioambiental nos anos que levamos nos aquí no goberno adicouse dende o primeiro ano a facer traballos no público, é dicir, desbrozar camiños. Creo que nunca tantos camiños houbo limpos aquí no Concello, nunca tantos camiños se pediron para desbrozar. Fixéronse kilómetros e kilómetros de camiños. Nestes intres hai unha parte da brigada que está podando a estrada que sube, que baixa do Alto da Armada hacia Seilán. Continuarán podando. E hai outra parte da brigada fora da que está aquí no Concello que están seguindo a máquina desbrozadora que vai limpando as estradas e que, bueno, que esa parte desa brigada, cando rematen ese traballo, se poñerán a desbrozar os camiños. Eu simplemente era para matizar unha cuestión. Os traballadores do Concello están traballando, están limpiando, están desbrozando camiños públicos e camiños que nos pertencen a todos. Antes non acontecía isto, Danilo. Se antes estuveran os traballadores do Concello traballando nas estradas municipais, limpando camiños públicos, podando as pistas, seguro que non se tapaban así como están tapadas. É certo, parecen túneles, pero é que nunca se lles fixo un traballo de mantemento. En varias casas estaba Albino, Gonzalito, Riquera e Diego Aguado. Esos carros estuveron podando, contrataron os países para podar, non pode preguntar a calquera vez. Algunos non iban a preguntar, pero está aí, moi explicado, ou máis, probablemente máis. E unha vez, claro. Unha vez, digo que esos paisanos estuveron, non está aí Albino, bueno, eso non facía da volta, que estuveron podando esos carros. Ben, e despois respecto de todos os xeitos, están podando e vais a seguir podando, vamos. Respecto ao tema das oficinas de medio ambiente e de medio rural, sí que é certo, cando viu José Manuel Balseiro aquí, propúxoselle esta cuestión. Bueno, o Concello de Muras, a nivel de competencias de medio ambiente, para todo o tema administrativo, tiñan que acudir a Viveiro, e para as cuestións relacionadas con medio rural, tiñan que acudir a Vilalba. E, bueno,
se lle propuxo dentro deste equipo de goberno que era necesario, sería positivo que se uniran que os veciños de Muras, do Concello de Muras, para acudir en cuestións relacionadas con medio ambiente, tiveran que ir a Vilalba, e en cuestións relacionadas con medio rural, tiveran que ir a Vilalba, máis que nada por unha cuestión histórica de que a xente do Concello de Muras tende a ir máis a Vilalba, ainda que hai unha parte que sí que vai a Viveiro. Non sei se tes algo máis que decir, Danilo. Ben, Mario. Hola, me acerco moito, non? Boas a todos e a todas. Parece que isto está mellor. Bueno, realmente, a ver, por todo o que falou Danilo, casi yo contestaxe ti. Realmente sei que pero non fixo nin cierre nin bomba aquí. O que íbamos, por unha parte, o que é o da Ponte Vermú, creo que máis que tirar nosotros por facer a Ponte Vermú, non creo que tirar a ninguén aínda. Realmente, pola parte que nos corresponde, xa tivemos unhas reunións previas co Concello de Villalba. Nós, como xa sabemos, o que fixemos foi a parte do traballo que nos corresponde, que realmente é facer o proxecto, adecuado aos tempos de hoxe, porque a normativa, dende fai 26 anos, a normativa de hoxe cambiou totalmente. Atopámonos con algunha serie de dificultades que realmente esperamos solventar en breves, pero temos a partida presupuestaria e temos a bondade polo que vemos de todos os partidos políticos. Entón creo que non vamos ter problema para intentar levar iso a cabo pola parte que nos corresponde. Bueno, neste caso estamos falando que o presidente da Deputación sí que veu e pola súa parte puxou o seu interés en intentar a posibilidade, se os dous concellos estaban de acordo en ter ese convenio. E tamén, outra cousa que tamén se nos esqueceu, que tamén non falamos, foi a posibilidade de que acuda a 30ª edición da Feira do Porto. Porque realmente tamén creemos que é importante, é unha data sinalada para poder incentivar sobre todo esa feira. Que é unha feira que despois de 30 anos, como digo sempre, non rematou, cada vez vai a máis. A feira faina a xente, que realmente é o interesante, faina a xente, non a facemos os políticos, nin a fai a política en sí, nin os cartos, realmente faina porque quere a xente. E a brigada, estou totalmente de acordo con Manolo, creo que levamos unha temporada, porque outra cousa que se está falando moito últimamente é dos contratos, se está falando da xente que está entrando dentro do que é o Concello, das brigadas. Creo que a día de hoxe penso que non podo recordar os últimos anos que tuve aquí o anterior grupo de goberno, pero independentemente disso creo que postos de traballos adicados ao que é medioambiental e o sector rural en general, porque é o que vivimos no Concello de Muras, creo que naide pode dicir que non se utilizaran como ata o día de hoxe, onde que levamos fai 2 anos, a motivos e a traballos que teñan que ver co medio ambiente e que relacionen a xente en xeral. É dicir, penso que propuxemos, cando chegamos fai 2 anos, o que é empezar a desbrozar camiños da Iglesia, camiños que facía 20 anos que non se utilizaban, que realmente eso igual se nos puido ir das mans naquele momento, porque dixemos, pedide, camiños que señan públicos e intentaremoslo. Houve xente que non andaba por un camiño desde fai 20 anos, que recordo ben que debía estar Manuel Luisa máis Eilán, e fixeron un camiño dende a Balsa ata o Viveiró, que fomoslo ver aquí Manolo e eu, e ali penso que degollaron tranquilamente uces con este tamaño, así. Independientemente desto, estamos vendo que realmente eso, se antes traballaran onde teñan que traballar, realmente non estaban así. Independientemente disso, como máis a moitos, ese despois agora amañouse e agora está sendo utilizado pola xente da parroquia da Balsa, máis polo de Viveiró, para ir para as súas fincas, que é o interesante, que o realmente se utilice para o traballo. E despois disso, o da xefa territorial, sí, a Xosé Manuel Balseiro trasladámoslo xa definitivamente, porque era unha cousa que xa sabíamos desde fai moitos anos. Temos a potestad toda en Vilalba, montes, prevención de incendios, servicios agrarios, servicios veterinarios, e por outra parte temos o que é medio ambiente solo no que é a xurisdicción de Viveiro. Parece-nos ilóxico.
Realmente nós pertenecemos á terra Chao porque non lo din, pero nós de Chao temos pouco. Pero bueno, realmente no que en kilómetros sei que estamos moito máis cerca de Vilalba que realmente do que é o Viveiro. Falei eu e acabou o ruido do altavoz. É increíble. Bueno, independientemente deso, para continuar, se falo agora, entón xa non teño que volver a falar, casi fixo se non me preguntan. Quería falar de dúas cousas que estuvemos tamén pondo un valor últimamente, despois xa lles pasarei a palabra. Unha dela, que esperemos que salga agora nas noticias en breve, xa saleu un pequeno artigo, foi o dos fondos LIFE. A ver se o damos intentado que o comprenda a xente. Realmente nós aquí o que vimos é para intentar conseguir os fondos todos que se poidan para dar servicios á xente do rural, á xente do Concello. Realmente é algo moi importante. A día de hoxe acábanos de conceder ao Concello de Muras non lo minto agora mesmo, non ao Concello de Muras. A través da Deputación de Lugo acabamos de conseguir o Concello de Muras con outros 4 concellos máis que Ourol, Viveiro, Valadouro e Badín. Poñéndonos de acordo, estuvemos durante 1 ano e medio reuníndonos constante para intentar conseguir uns fondos LIFE, que son fondos LIFE. Son fondos europeos para o desenvolvemento rural das zonas que teñan un especial interés. Neste caso, aplicámoslo á Serra do Xistral. Nosotros aplicámoslas a través do que son os montes comunais. Por que montes comunais? Que tamén me pregunta a xente. Pois administrativamente, polo que falaba antes Manolo tamén. Nosotros, como concello pequeno, axúdanos a Diputación a levar esas cousas administrativas que non damos feito, que por iso vamos lentos. Nosotros vamos lentos porque abarcamos tantos temas que é imposible dar a cabo con todo. Entón, iso administrativamente levou na Deputación e para aforrar todo iso, pois os montes comunais, porque realmente xa teñen unha xunta directiva, unhas asambleas, firman un papel e podemos facer o que é a parte administrativa rápido. Independientemente deso, que é o que interesa, como pasa sempre, o que se conseguiu foi, para o período 2017-2022, casi 2 millóns de euros para facer unha inversión directa no que é a carva da Serra do Xistral, dende o Buio ata Badín. Dentro de Muras, o que se lles propuxo foi aos 3 montes comunais, e agora están nas mans deles, que son as xuntas directivas e asambleas, tirar para diante con ese proxecto. Aí é onde nosotros temos que aplicar o que é o do de pecho, no sentido de que aí é onde nos temos que esforzar, aí é onde hai que ir a Santiago, onde hai que ir a Madrid, para que eses 2 millóns revirtan aquí. Non vai revertir nin ao Corcobión, nin vai revertir a Serra Madrileña, nin ao Xurés, que veñan revertir aquí. Porque se reverten aquí, reverten a xente que traballa aquí, que vive daqui, e realmente ao final consideramos que é algo positivo. Seguiremos traballando nese tema. Sabemos que non se ve tanto, eu vou ser moi directo, sabemos que non se ve tanto como os currales de cemento, pero eu vou salir máis orgulloso con esos fondos a que poden revertir na xente e o que é a ganancia principal da xente, que é gandeiría e que é aproveitamento dos seus pastos dentro dunha zona que nos está afectando o lobo, que nos está afectando a Rede Natura, que nos está afectando unha serie de burocracia, por poñelo desa maneira, que non realmente intentar, na medida posible, o que falábamos antes, intentar incentivar o privado e ir traballar a un sitio como directamente o caldo baño e poñerse ali a cimbrar con 2 ou 3 tratores, independientemente disso. Creo que con isto queda aclarado. Supoño que xa lle daremos máis baremo, porque se presentarás en breves en Lugo. Despois, outra cousa que, tamén o pode falar tamén Manolo, é o servicio que vamos poñer por parte do Concello, outro servicio máis, esperemos que se aproveite. Vámoslo facer este ano de proba, durante 6 meses, intentaremos agora, temos aquí a Silvia, a secretaria, porque ten que pasar o seu trámite de cara a como vai ser a base legal de contactar con esa empresa. Vamos poñer un servicio para asesoramento e seguimento do rural. Que significa iso? Que vamos poñer un asesoramento, penso que vai quedar os venres, se todo vai ben, para que calquera axuda que salga no medio rural e forestal. Que significa iso? Tanto a PAC como axudas de mellora, como iso, asesoramento e seguimento, non tramitación. A tramitación cada un fará onde queira. Nós non llevamos coller o pan a ninguén. Non podemos, non podemos. Pero realmente asesorar sí que é o noso traballo aquí. E con iso, que é outra cousa máis importante, asesorarán tamén nas axudas que está sacando tanto a Xunta como o Ministerio como calquer organismo externo en recuperación e reforma de fachadas, ventás,
adecuamento de tellados. Esas axudas que están salindo por parte da Xunta, que moitas veces vedes preguntar, e nosotros poden nos coller a desmao, porque non podemos estar a todo, é imposible, pois realmente intentaremos que todos os venres teñamos unha persona aquí dedicada a iso, a asesorar por parte do Concello a toda a xente, porque vemos que é un Concello meramente rural. Iso en breves intentaremos telo de alta, pero bueno, como dixo Manolo, igual que o da pintura, informaremos con debido, como facemos sempre. Eu penso que información aquí non recibidas máis porque non podemos dar, é imposible. E despois, para finalizar o que falabas da pintura, teño outra alegación máis neso. O da pintura, eu penso que totalmente de acordo, temos que deixar oír á xente que realmente eso, pero que nosotros o que fixamos era o que xa estaba. Eu sempre digo unha cousa: se non ves unha línea de pintura non significa que podes aparcar, porque se non ves unha línea de pintura na curva do paraño non significa que podes adiantar. Non seguimos a norma sigue estando con unha línea continua. Outra cousa é que lle poidamos dar unha solución para que esa línea continua poidamos poñer un aparcamiento, porque temos potestade para poderlo facer, e a partir de aí aproveitar o resto desa e dar un servicio coherente. Realmente nos pode quedar máis bonito ou menos, pero que ten que quedar funcional. A min, a día de hoxe, o que realmente dende Santi ata o que é a esquina, a calle Enrique Guzmán, para que sepamos todos, realmente non quede máis funcional así que quedaba antes, pois está ben, está no seu dereito, pero realmente a xente o que nos trasladou é que realmente están moito máis contentos que poden ter isto así, que non que o teñan de outra maneira, porque teñen a posibilidade de aparcar. Que quede máis bonito ou que quede menos, eso vamos falar. Faltan aceras, faltan moitas cousas que nosotros temos que ter en conta, que ese é o problema da xente. Se era por pintar, mañá poño un corrodillo e que pinte, pero non pode ser así. E con isto penso que tampouco non teño nada máis. Que non comentei aquí, saiu a convocatoria do PEN, o Plan Marco da Xunta de Galicia, e tivemos unha reducción na subvención, foi xeral para todos os concellos, cando, outros anos estábamos, a subvención a que podíamos presentarnos nos xiraba en torno aos 100.000 euros. Este ano a notificación que tivemos, a comunicación, é que vamos a ter 57.000 euros en 2 anos, no ano 2017 e no ano 2018. Ben, non sei, podedes ver quen realmente se preocupa e trata de dotar o rural de servicios, poñer en valor o rural, e aqueles que din moito temos que volver ao rural, temos que poñer en valor o rural, pero logo as cantidades orzamentarias ou as súas políticas realmente non van orientadas ao mundo rural. Decir que este ano o proxecto que se vai a presentar para o PEN recolle o aglomerado das estradas de Sangoñedo e Maciñeira e un tramo na estrada do Viveiro que vai dende a Fonte, na entrada da Fonte ata Forcós. Vaise a dar un saneamento integral a esa estrada. E ben, non sei se Danilo queres decir algo máis. Nada máis. Mario, nada máis. Pois con isto damos por rematado este pleno. Non sei se algún dos presentes quere facer algunha pregunta. Sí, Fermín. Vamos a querer unha pregunta porque estamos aquí totalmente olvidados en relación aos buses. Sí. Que pasan para Lugo, para Santiago, o sea, suprimen os fines de semana festivos e os fines de semana se non ten ningún. Entón, agora están en folga os martes e os mércoles e queren anularlos, máis ou menos. Quero dicir que desde o Concello facido un escrito, facendo deste favor á Consellería correspondiente que os manteñan, porque eles collen subvencións, dinheiro público, iso por unha cousa. Por outra cousa, non sei se foi o periódico onde vi que debes volver as festas patronales de aquí, pues nombrar unha comisión de festas que volva a vivir. Que é un retroceso. Como edades, os cartos que ten aquí o Concello chegan aos 30.000 euros que sobran. Ben. Aquí a xente non ven. Ben, algo máis, Fermín? Alguma pregunta máis? Ben, a pregunta do transporte contesta xa Belén, que está ao tanto desa
desa cuestión. E respecto ao tema das festas, é certo que hai xente que é moi pro ou que está moi volcado co que son as festas patronais. Nos a constatación que temos nos 2 anos que levamos de legislatura, hai partes do Concello que non participan das festas patronais. Entón, tamén consideramos, é dicir, que se organizamos as festas patronais aquí en Muras, deberíamos organizar as festas doutras parroquias, porque o certo é que hai xente, bueno, eu creo que é palpable, que todo o mundo somos conscientes disto, non? Que non se achegan ás festas patronais e que non veñen dende, bueno, eu creo que xa dende nunca hubo moita xente que non viu as festas patronais. Entón, nós cando falamos da posibilidade de que se organice unha comisión de festas, entendemos o feito de que exista unha comisión de festas ou que haxa unha asociación que organiza as festas implica que hai unha maior participación do pobo, da xente, dos veciños daqui de Muras ou das distintas parroquias que queira organizar as festas. Porque a outra situación que nos atopamos, é dicir, unha comisión de festas ten outros xeitos de negociar coas empresas de espectáculos, porque a nos sacamos un concurso, decimos hai tal cantidad de diñeiro e veñen as empresas de espectáculos a facerche unha proposta e dicen, hai diñeiro da administración e bien, saben que hai diñeiro da administración e é un xogo, bueno, non quero ir máis alá, que a mí non me gusta. Entón entendo que cando organiza unha comisión de festas, o Concello estaría respaldando esa comisión de festas por atrás porque habería unha subvención que daríamos a esa comisión, pero non iría o Concello a organizar as festas. Eu entendo que o papel do Concello de Muras, como de outra administración calquera, non é organizar festas, Fermín. Temos outras carencias a nivel de servicios sociais, de outros ámbitos, que esas son cuestións que debe cubrir o Concello e a festa, bien, quen que ir a festa, que a pague. Evidentemente, estáis organizando o Concello. Non poñemos ningún pero a esta cuestión, pero entendemos, ou eu entendo, e eu creo que este equipo de goberno, que son os veciños e as veciñas que nos deben constituir ou ben asociacións ou ben comisións de festas para organizalas. Perdón, si queres contestache... Sempre que eu recordo xa negativo é que tú faz as festas da Xestos ou a do Bebeirón ou a festa que seña, ves aquí pedir a Muras, ni Dios che la mano, o danche 5 euros. E para aquí é como obrigación de dar, se eu que estou a fazer a festa aquí ao núcleo, nin aos negocios que haxa para que se lucren. Ben, Fermín, bien. É como a mí me parece que non máis. Vale, pero entonces nesta cuestión eu creo que nos estás dando a razón. Entendemos que é moito mellor que se faga unha comisión ou que haxa unha asociación. Non, organiza o ayuntamiento, a comisión vai pedir por aí é o problema que é eso xa me dice sempre. Ben, Belén, queres... Vou facer aquí unha puntualización co tema das festas que eu entendo tamén como Manuel que casi nos estás dando razón, porque o diñeiro que pon o Concello para as festas patronais é diñeiro de todos, non é nin de Manuel nin meu, é de Danilo, de Celia, dos do Viveiro, dos do Vals, dos de Muras, que nada, bueno, non vou dicir nada, pero que a moitos pouco lles importan as festas de Muras, importanlles ao mellor máis as do Viveiro, as de Silán, as da Vals e encárganse de organizalas. Entonces, nós sí que entendemos que sería positivo que as organizase, unha, porque non é o traballo do Concello, dúas, porque continuamente se reciben críticas polas festas. Ben, pois se as organiza, se unha comisión se fai cargo delas, vai nas organizar o seu gusto e aos dos veciños, que é para quen son as festas, e co diñeiro dos veciños que queiran vir a ela e queiran aportar. Non o de todos, incluído o que nada lle interesa un pouco a festa de Muras, igual que a moitos de Muras non lle interesan o mellor as da Balsa. Non sei se estás de acordo ou non, pero creo que no fondo, vale, pois eu entendo que decías isto ao final, pero vale, podemos debatilo máis se queres. En canto aos buses, decías, bueno, que é certo que a Xunta decideu suprimir moitas liñas de bus, non só aquí no Concello nin nesta zona, sino en toda a comunidade. Respecto a iso, no seu momento, a propia Xunta mandou unhas enquisas que xa se cubriron, se remitiron e na que efectivamente
adecuase un pouco mellor aos horarios tanto comerciais como de oficinas das capitalidades, dos núcleos carteiras de concello que teñen máis servicios que o de Muras, sexa Villalba, sexa Viveiro, sexa Ascón, sexa Lugo, pois dices, que se remitiron, e a maiores enviouse unha solicitude para poder aproveitar o autobús que fai o servicio do transporte escolar. De momento non temos resposta de ninguna delas, pero calquera das dúas, agora fíjame así o que cambiado, non sei en que non a teño diante, non sei en que datas enviou, pero calquera das dúas están enviadas xa para aproveitar o bus que fai para aproveitar o transporte escolar. En principio, o que nos comentaron é que nos poderían autorizar a aproveitar o que vai a Vilalba, porque o centro hospital, o Concello de Muras, Vilalba, pero está por ver. Resposta non tivemos ainda. E tiñamos falado tamén o equipo de goberno de ter unha reunión coa Xefatura Territorial do Lugo para que nos dean unha resposta a este problema. O que non tedes que olvidar é que na Secretaría General do Concello de Muras chega desde o Alto da Armada a Queixo. Non é só estar aquí a porta. Por eso te estou dicindo, xa se fixo, pideuse tamén eso, que se cubra, que se adecue ás liñas regulares ou que son horarios comerciales, porque aquí saberá, supoño, pero ao mellor que o autobús que vai a Viveiro, si podes ir a Viveiro, pero non podes volver no mismo día. Vale, pois iso foi unha das demandas que se lle fixo. A Viveiro podes ir hoxe pola noite e volver mañá pola mañá. É dormir no Lugo. É dormir en Viveiro, eso foi tal cual o que se lle plantexou. O problema do transporte, o transporte non foi a Xunta que sacou os autobuses, non, aí nanita. Quen renunciou foi as empresas porque non lles era rentable. Renunciaron as empresas casi todas. Solamente se querían quedar co transporte escolar. E a Xunta ofreceulles o que dis tú, ofreceulles a levar a xente cos nenos. Hai ayuntamientos que xo levan. Porque... hai moi poucas, non sei, pero moi poucas líneas que quedaron, que as mantiñan. Pero máis as empresas renunciaron, non querían seguir coas líneas porque perdían os cartos. Entón a Xunta non estaba de acordo con eso, están nese baremo. E o dos nenos, sí, que o dos nenos xa hai ayuntamientos que xa levan os nenos a... Pero iso tamén hai outro, nas reunións que estuven eu, hai outros dilemas. Non, porque os pais dos nenos, por levar xente da edad, ao mellor que ia para o médico, que me salta o virus, que, tú ben sabes como é o... En cambio, se vai no público tamén irá o nena máis, irán todos. Pero como era transporte escolar, porque era €1 que pagaban a máis. O que van eso pagan €1. Con permiso, pero deso valéronse de argucias entre coñelas supuestamente ilegales que participou a Xunta. Os autobuses iban vacíos, para eles, non levaban pasajeros, pero eles levaban paquetes. Entón, cada paquete que pagaba un ticket, igual que paga unha persona. Aquí se fixeron. Nas épocas estas que daban dinheiro para que montase unha empresa, eles dixeron, montamos unha empresa de paquetería, co cual sacaron os paquetes ao autobús, coa connivencia da Xunta, e participando, comendo tamén a Xunta. Entón, que se fixeron? Sacaron os paquetes ao autobús e iba vacío. Así que eles chuparon a subvención a crear esa empresa de paquetería, anularon todo. Anularon a empresa de paquetería e máis os autobuses van vacíos. Quen tuvo a culpa o que non autorizou? Isto temos outra trincada. Primeiro, dos buses. Dos buses ainda lle falamos tamén a Balseiro. Foi outro tema que se lle falou realmente ao delegado da Xunta na provincia. Tirará el, é a primeira cousa. Pero fora deso tamén temos mirado iso. Tamén houve un proxecto fai uns anos que foi o transporte a demanda. Tamén se mirou.
Quer dicir, non é só o que nos pon a Xunta encima dos ollos, nin cousas desas. Nosotros, é o que digo eu, revisamos, buscamos e a ver que posibilidades hai de máis. É o servicio de transporte a demanda. O problema dese servicio, eu leo-che porque eu teño nun correo, como pasaron, mira, por unha sentencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea, a Xunta está obligada a revisar o mapa de transportes, porque se lle declararon 130 concesións prorrogadas. Este é un servicio que en Castilla e León xa funciona desde 2004. Xa funciona, e con moi bons resultados, que é o que está funcionando. Por unha serie de motivos, mira, explicoche. Está pensado precisamente para zonas, franjas horarias, tipos de explotación que non serían rentables económicamente de outra maneira. O que realmente acaba de dicir Danilo. A Xunta está moi ben que económicamente que non pode facer, pero hai outra maneira de facelo. Estamos dicindo aquí ahora mismo. Segunda, el servicio se inicia de forma telefónica telemática solo si el usuario lo solicita, si no, no salen los vehículos. Segunda. Y tercera, los vehículos se eligen en función del servicio, todoterrenos. A mí se me tes que ir un día de neve buscar a Xermán de Baxín que non ten coche ou que non pode salir, aí hai que poñer un todoterreno, hai que poñer algo que poida chegar. Nosotros estamos con iso tamén. É dicir, non é só o que hai de parafernalia do outro. A Xunta, realmente, neste caso, como levou ese golpe de castigo así detrás das orellas, dixo, carai, isto non nos sale rentable, pero isto que fai Castilla e León vamos tirarlle para diante. Entón, leva un ano licitando contratos para ese servicio. El año pasado se adjudicó la planificación del servicio, dividido en zonas. Muras, entramos na zona de Lugo Norte e Coruña, se le adjudicó el plan Movilidad SL, é a empresa adjudicataria deste servicio. La empresa se encargará, entre otras cosas, del análisis de la demanda, que se propóñense mecanismos para a participación nos ayuntamientos, no proceso de diagnóstico, sen o pliego. Nosotros penso que nos chamaron. Vosotros recibiste chamar algo? Non. É dicir, como dicíamos antes, concellos pequenos, isto do desenvolvemento rural, se lo pasaron por la plona. Se está aí un paisano, irémoslo buscar nosotros, aunque seña como antes, no burro. Iremos no burro ali. Ten un plazo hasta noviembre deste ano. Que significa iso? Que, bueno, hai outras maneiras de traballar. É dicir, realmente sí que hai. Nesto, dinos que a día de hoxe, vou non dicir así moi en plan, non temos nada que rascar, pero vámoslo seguir intentando. Creemos que ese sí que é un servicio máis acorde ao que é o Concello tamén. Polo que acabo de dicir ahora mesmo, esa situación de enfermedade, xente sola, que vivimos cunha dispersión social enorme, intentaremos, na medida posible, tamén darlle o plan, que iso estivemos falando os tres, estivemos falando varias veces. E despois, o que falabas das festas, aí, outro tema que trincar é ben. Pero vamos a ver, aquí hai un problema. O outro día, estando eu aí en Santi, eran, canto? Debíamos ser 12, 14 personas. O primeiro que se me dixo é, joder, perdón da palabra, pero vou decir directo, vai a merda de festas. Xo, hostia. Primeira cousa, nós non temos competencias para saber cando unha festa é mellor ou cando unha festa é peor. Nós temos unha partida presupuestaria orzamentaria de 32.000 euros, aparte do campo da festa, que é público, que pode saber calquera, que non é que se invente, están aí os papeles para ver. E a partir deso, terá que vir unha empresa que a día de hoxe, a lei dos espectáculos públicos, a todas as leyes que rigen todo o que é, bueno, a partir do follón que houve co lito, espectáculos e por aí, señores, unha festa non fai calquera, todo Dios quere facer festas, pero unha festa hai que estar hoxe posto ao día, e tributar a Hacienda e moitas máis cousas, que realmente o Concello non vivimos para iso. É dicir, o Concello, que pasa? Nosotros podemos facer a través do que falábamos, temos ganas de que a xente volva a involucrarse, porque é o máis normal, se hai unha asociación e pode facer iso, porque xa pode tributar, porque non vai facer? E damos a oportunidade de que se faiga de calquera das maneiras. É o máis interesante. A partir disso, por que a festa é unha merda? Porque nas de antes utilizaban 65.000 euros para facelas. Hostia, é que é normal. Acabamos de dicir que agora son 32. A xente sigue querendo 65.000 euros na festa, pero despois veñen tocando na orella e din aquí o cementerio está a cair, pero non se acordan. O cementerio ten unha línea ali, así, que estamos ás pensas de conseguir uns cartos para poderla quitar. A tapala. E non con pintura. Tapala con presillas. E volver o terreo onde ten que vir. Por iso é o que che digo, con iso que queremos explicar é que se quede claro que nosotros non temos potestad ou polo menos conocementos suficientes para poñernos a organizar unhas festas. É dicir, pero só temos que contratar unha empresa ou nos temos que poñer de outra maneira. E intentar a medida posible facelo o mellor.
que as festas son unha merda. Bueno, algúns gustaralles, outros non. É que é un tema de dilema como da pintura, como vai ser todo, que é o problema. Quería preguntar, como non entendo, só preguntarle, habéis debido as rayas continuas estas que fixeron agora? Sí. Que haya todo, pero raya continua menos aquí, aí delante dunha casa. Que aí non é de raya continua. Porque entendemos que hai unha entrada para unha casa e non raya continua, porque discontinua. É todo raya discontinua, me dices? É todo línea continua e unha liña discontinua diante dunha casa. Bueno, pois entendemos que diante da casa hai unha entrada e que habrá que respetar esa entrada. Non sei exactamente, pero será unha entrada para un vehículo. Non, é delante dunha casa, delante dunha porta. Diante dunha porta? Non teño constancia, pero, bueno, se o mellor sería algún erro. Mismo delante de Jenny, de la casa de Jenny, es aí donde está la gran discontinua. Hai unha línea discontinua diante da casa de Jenny. Bueno, pois habrá que... Sí. O pintado non está rematado, Mariló. Non está rematado. Entonces... Como está toda continua... Sí. Pois todo continuo vai a ser. Todo continuo vai a ser. Non te preocupes. Preguntaba, chamou a atención eso, non por nada. Sí. Me chamou a atención que porque aí sí, e porque Non, sería un erro no pintado. O mellor se lles levantou a brocha ou algo así, pero en principio línea continua toda por aí abaixo como estaba antes. preguntaba porque me chamou a atención eso. Sí, sí, lógico. Moi ben. Como non entendo, preguntaba. Ben. Algúna pregunta máis? Nada, pois damos rematado este pleno. Graciñas e hasta a próxima.